que é do repertorio dos campaneiros, que le chamabanlle a xeitosa. É unha peza ben xeitosa. Xa veredes, vaya. Esta peza nos, a verdade, é que a primeira vez que a tocamos naceu, pois, despois dunha peza do San Roque, en Melide, e despois de tocar, o que nos correspondía, pois, comer, como que sempre, e despois de comer, pois, tocamos un pouco máis. E xa, ali, xa nos postres, pois, empezamos a tocar esta peza, e ocorreu que nunha das partes poñíamos a cantar. Entón, bueno, a peza dos campaneiros, e nós tomamos, digamos, un pouco a osadía, o mellor, de pues unha das partes pues, cantada, porque vimos que nos prestaba tanto que si vos din que estuvermos militados nun sitio, preguntarles se tocaron a xeitosa, porque se non a tocaron é que non éramos militados, eran outros, pero non éramos máis. Entonces nada, de verdad que gracias, non sei como despedirnos, porque a verdad é que faise difícil, pero bueno, esta canción vai para todos vos, gracias por todo, de verdad.